A peonalización do casco antigo de Chantada volveu a debate a través da prensa e tamén se trasladou ao pleno de Chantada a través dunha pregunta da voceira do PSDG, Raquel López. A cuestión rexurde despois de que hai algo máis dun ano saíra a raíz da previsión do plan especial para habilitar unha zona de aparcadoiros na zona das Hortas que dan cara ao paseo fluvial. Agora o rexedor chantadino Manuel Varela sinala que hai opinións divididas entre a veciñanza do casco histórico sobre a retirada do tráfico rodado destas rúas. Isto pásanos sempre, cando ven o mes de agosto e se cerra o cantón aos coches, todos os que estamos por aquí, outros ciudadanos de Chantada, xente que nos visita e dice, oye, que ven esta plaza sin coches. A verdade é que a min gustaríame deixala libre de coches. Afortunadamente en Chantada non hai, dicen moitos, que non hai donde aparcar. Non hai donde aparcar porque non queremos camiñar, pero se nos vamos á finca aquela que está por detrás ao lado da notaría, se nos vamos á calle do mercado gandeiro, se nos vamos un pouco polas aforas, se nos vamos hacia a zona dos institutos ou do pabellón, sobre todo cando non hai colexios e por aí, temos donde aparcar de sobra. Pero, bueno, gustanos chegar co coche hasta onde hai que tomar o viño ou o café. É un tema que temos que meditar, indudablemente debe ter moito peso e valor o que digan os propios residentes da zona e as propias persoas que teñen negocios. E hai de todo. Afortunadamente, ainda vou falando con bastante xente, e que eles non preguntas, uns dicenche que lles parece ben, outros que lles parece mal, e que, bueno, o que hai que mirar, insisto, os perxuicios que lles podría acarrear, sobre todo, ao mundo dos negocios. Despois, bueno, pois, a quen quere vivir sin fumes, pois gustaríalle que desapareceran os coches desta zona. Pero valorarémolo, estudiarémolo con detalle e, bueno, tomarás a decisión oportuna. Ninguén sabe realmente que ten planeado o equipo de goberno facer sobre este tema. Nós nunca nos escondemos, de feito, levábamolo no noso programa electoral. Nós somos partidarios de peonalizar o casco antigo. Entendemos que foi unha medida que funcionou moi ben noutras zonas de Chantada. Creemos que pode dar un impulso e vitalidade ao comercio e que tamén pode poñer un pouquiño de orden no caos do tráfico en Chantada, porque todos somos conscientes de o difícil que é moverse por Chantada. E, precisamente, no casco antigo, un valor que temos que protexer e que temos que coidar sería de importante axuda facer que non houbera tráfico. Sorprendeunos que saiu na prensa unha noticia dicindo que eles iban a consultar os veciños e que ian a ter en conta a opinión dos veciños. Pois ben, a nosa pregunta foi de que xeito van a consultar os veciños e que porcentaxe consideran eles que é suficiente para tomar unha decisión ou outra, pensando que era certo iso que saía na prensa. Cal é a nosa sorpresa cando o señor alcalde di que, bueno, que aínda teñen que reflexionar eles mesmos sobre o tema. Bueno, eu coido que hai que ser valentes e que hai que tomar decisións rápidas e con claridade, é dicir, se quere facelo peonil ben e senón non, pero que diga dunha vez cal é o plan que ten, non xogar o despiste e decir que vai a consultar aos veciños sin saber de que xeito. A nosa postura é ben clara, facer o casco antigo peonil, pero non facer un aparcadoiro no seu entorno. Evidentemente habrá que facer un estudio moi a fondo, temos que coñecer a opinión de todos os veciños. En certos casos, na maioría dos casos, a penalización son positivas e pensamos que hai que estudiala, pero evidentemente temos que contar ca opinión de todos os veciños. O Concello evidentemente ten o seu criterio, non o pode impoñer, senón que debe contar con a opinión de todo o mundo. Eu ofrecín, dixen que o importante era crear unha mesa de traballo, un grupo de traballo, donde poñamos pros e contras a favor da penalización e, por tanto, a partir dese momento sacar conclusións e que sexan os veciños os que digan se é beneficioso ou non é interesante para o Concello. Temos que sentarnos todos, ser sensatos, e tomar un acordo por maioría ou se é por unanimidade, moito mellor, porque estes temas de gran calado para o interés dos ciudadanos evidentemente requieren unha maioría absoluta, unha unanimidade entre todos os veciños para que se leve a bon porto. Noutra cousa na que tamén perdemos todos por deixar facer a cada un que dá a gana é o tema da peonalización do casco antigo, porque
unha praza como a do Cantón, que é Praza do Cantón, eu quero reivindicar ese nome, e non outros nomes que se lle poñen, porque o nome histórico de toda a vida foi Praza do Cantón, non se chama Praza do Cantón oficialmente. Pois a Praza do Cantón é toda a rúa do comercio, esa é unha zona que de pianolizala iban ganar moitos baixos, iban ganar moitos comercios, iba a ganar moito en vida e incluso en atractivos a zona, e tendo a chea de coches, pois é algo que non nin pasa noutras vilas, nin é positivo para o conxunto de Chantada, porque o casco histórico é o máis bonito que ten Chantada, se non se coida, se non se pon en valor e se non se promociona, pois entón non sei que queremos promocionar. De Chantada Vila, digo, despois temos outras cousas tamén moi atractivas e de moito valor nas parroquias, que tamén hai que coñecelas, que tamén son as grandes olvidadas no que é a vila. O máis importante é o casco histórico e nós queremos que hai que penalizalo. Recentemente nunha entrevista o alcalde falou de que se podía facer unha consulta aos cidadáns, pois nos animamos a facer esa consulta e que se pregunte se se quere penalizar o casco antigo, igual que habría que preguntar outras cousas, e preguntar aos cidadáns parecenos un exercicio sano, e non nese sentido apoiaríamos un referéndum para a penalización do casco antigo.